Muy buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Ayer se celebraba en la ciudad un pleno extraordinario en el que se sacaban adelante los presupuestos para este 2024, contando con los votos a favor del Partido Popular y con los votos en contra del resto de las fuerzas políticas, es decir, BNG, Partido Socialista y Ferrol en Común. Esta noche nos acompaña el portavoz de Ferrol en Común, Jorge Suárez, para analizar estos presupuestos y algún que otro tema más. Jorge Suárez, muy buenas noches y gracias por venir. Gracias por convidarme. ¿Qué tal? En primer lugar, a grandes rasgos, ¿cómo fue ese pleno celebrado ayer, que a pesar que se limitó el tiempo, se extendió tamén? Sí, cando as posicións están tan enfrontadas, é lógico que o debate sexa algo crispado, algo prolongado, é algo que a nos non nos gusta, porque creo que a política debe servir para outra cousa, pero bueno, ao final os orzamentos, se apoien ou non, supoñen que hai un traballo detrás, que hai que tamén recoñecer que hai un traballo dos funcionarios públicos do goberno en elaboralos, pero bueno, as distancias políticas son demasiado grandes como para poder darle soporte con unhas políticas que non compartimos absolutamente para nada. Estos presupuestos para este 2024 cuentan con 92,1 millones de euros, se señalan los más altos de la historia de Ferrol. Bueno, teñen certa política ficción no seu interior, para que nos demos unha idea, máis da metade do cadro de persoal do Concello está sen cubrir, polo tanto hai oficinas baleiras ou case baleiras, calquera que pase polo Concello teña que soportar as colas en rexistro ou estadística ou pode constatar, e a única forma de suplir esas baixas de persoal é contratando persoal asesor, que creo que ao final son enchufados, como decimos popularmente, que non van solucionar os problemas estruturais do Concello. Por outra parte, todo ese investimento ven da man dun crédito, é dicir, o Concello se está endebedando para o futuro, en proxectos que a noso modo de ver, como abrir Ferrol o Mar, son incompletos porque únicamente substitúen un muro por unha verxa, pero vamos a seguir sen poder acceder ao interior do Arsenal, ou corresponden a outra administración como a Cidade do Deporte, que ao final son edificios e instalacións deportivas que construiu a Xunta de Galicia nos anos 80, nos 90, e que en ningún caso ten que ser o Concello o que ese abandono da Xunta dende ese ano teña que facelo co seu propio investimento. Creo que a Xunta exerce un papel abusivo por unha banda e por outra únicamente aporta fondos cando gobernan os do seu mesmo signo político. Sobre estos dos grandes proyectos destacaban desde el Gobierno que se van a movilizar en este mandato una inversión de más de 40 millones de euros, superando la inversión total, decía, de los últimos 8 años. Sí, pero bueno, como digo, unha é vía préstamo, outro vía outras administracións, para que nos demos unha idea, o compromiso tan grande da Xunta de Galicia con esta cidade, que non tivo con outros gobernos, se basean que por cada euro que aporta a Xunta, o Concello ten que aportar outro euro. Creo que é abusivo, cando a Xunta de Galicia ten un orzamento de máis de 13.000 millóns de euros e o Concello únicamente 90 millóns, pois o reparto non parece moi xusto 50-50. A Deputación da Coruña, por exemplo, o reparto sempre é 80%, 20%, e a Unión Europea o mesmo, 80%, 20%. Por tanto, discrepamos desa forma de facer política, utilizando a Xunta en beneficio propio cando gobernan e ademais con ese reparto tan absolutamente discriminatorio para Ferrol. Y si hablamos de uno de estos grandes proyectos, el de abrir Ferrol al Mar, hace unas semanas venía la ministra Margarita Robles, quien señalaba que este proyecto por fin ya va a ser una realidad y sentenciaba que era absolutamente necesario para la ciudad. Sí, vamos, a ministra está encantada con este proxecto porque non vai financiar nin con un só euro o derrubo da muralla que pertence á defensa. Creo que é significativo que unha administración como é o Ministerio de Defensa, que ocupa o 20% do solo da nosa cidade, que non paga absolutamente ningún tributo, pois agora teña o descaro de dicir que é un proxecto ilusionante, claro, ilusionante para eles que non lles vai custar absolutamente nada. De todas formas, creemos que ese modelo de abrir Ferrol ao Mar non é o que a cidadanía anhela. Como dixen antes, únicamente substituir o ladrillo por unha verxa, o único que nos vai permitir é algo de visibilidade aos edificios interiores de Puerto Chico ou da zona habilitada ao efecto, pero non vai permitir en ningún caso seguir o modelo exemplar de outras cidades como a Cartagena, onde o paseo é libre por todas as instalacións. Creemos que non hai motivos de seguridade tan profundos como para permitir ou impedir o acceso da cidadanía de Ferrol, que creo que para nada é sospeitosa de cometer ninguna tropelía, a unha instalación que deberá ser pública, que está preto do mar e que Ferrol, ser unha cidade de mar, debe ter moito máis fácil o acceso mesmo. Y en esa misma visita, a preguntas de los medios, la ministra también contestaba que antes de que finalice este año van a comenzar con la construcción del BAC.
Bueno, hai un compromiso xa incumplido, porque o arranque do proxecto, según Pedro Sánchez, ia ser en marzo, co deseño xa, o sea, coa aprobación do proxecto, e en decembro comenzará o corte de chapa. Xa estamos no mes de abril, non temos ninguna novidade, a preocupación dos traballadores é grande, porque é unha carga de traballo que se precisa, e ademais, eso por si mesmo tampouco vai dar solucións aos problemas industriais da cidade, que pasan, dende logo, por ter un estaleiro competitivo cun dique cuberto, con unhas instalacións acordes ao século XXI, e eso de momento non hai ningún tipo de noticia. Y volvemos a los presupuestos, donde señalaban que echaban en falta, con respecto al gasto social, algunas de las demandas históricas de la formación. Por su parte, el Gobierno destaca que en estos presupuestos se reducen ámbitos como el de alcaldía y se aumentan gastos social, cultural, educativo y servicios. Bueno, creo que eso a demagoxia, cada quen ten que defender as súas posicións. O único certo e real é que o que a nos preocupa, que é emprego, xuventude e igualdade, pois os fondos son os mesmos, seguindo unha inercia de política consistente en non facer política, sino únicamente eventos puntuais. De feito, en xuventude, a única política desenvolta nestes 9 meses foi a colocación dunha tirolina na Praza de España durante as festas de Nadal. Creo que eso non é unha política orientada á mocidade. Creo que debemos preocuparnos en que a mocidade poda ter un acceso fácil a unha vivenda, a un emprego, e poder asentarse na cidade e non ter que marchar. Entón, creemos que esa política de facer un evento puntual para nada vai cooperar a que a demografía de Ferrol se recupere. En canto a igualdade, pois o mesmo. Seguimos coas mesmas políticas de inercia que manteñen os mesmos orzamentos. Únicamente vai haber unha reforma puntual de 2 edificios, pero eso non é unha política de calado social. Con ese aspecto, la concejala ayer también decía que se incluían algunas de las propuestas de Ferrol en común y por ello rebajaban a 100.000 euros la partida de compra de terrenos y a otros 100.000 la compra de edificios, para incluir 100.000 para la segunda fase de las aceras de Pazos, 50.000 para la rehabilitación de Carballo Calero y otros 50.000 para la segunda fase del hospicio. Sí, mala que ás veces os debates adquiran tintes quizáis que se rebasen certas liñas políticas, se vaya máis o persoal. Hai que recoñecerlle tanto a concelleira de Facenda como o teniente de alcalde, que sí que é certo con unha comunicación fluida, aínda que a parte que se recoñece é mínima e dende logo insuficiente. Con 50.000 euros, como se comprenderá, é imposible empezar unha rehabilitación dun edificio como a Casa de Carballo Calero, pero bueno, é un sinal de que se avanza na procura de entendemento. Hai outros moitos nos que é imposible chegar a acordo, como ese nomeamento de asesores, como máis fondos para a iluminación LED na cidade, que creo que é imprescindible ter ben o día a día para poder avanzar en proxectos urbanísticos, como o cuidado das rozas no rural, o servizo de parques e xardíns, outros que están moi en tela de xuízo pola cidadanía, que ao final o que máis mira é o próximo. Pero bueno, creo que a fin de contas este orzamento o que supón, en definitiva, é máis recorte de persoal, grandes proxectos faraónicos urbanísticos, pero as persoas, como sempre, quedan atrás. Con respecto al personal, destacan un proceso de reorganización municipal el más ambicioso de la historia, donde hacen falta más de 100 vacantes detectadas. Sí, creo que, vamos a ver, dicir que estamos nunha situación crítica o dicimos todos, pero se as solucións que se dan, en lugar de cubrir postos de base que podan desenvolver os expedientes e tramitar todas esas intencións políticas, o que se fai é nomear asesores que traballan para un partido e non para unha cidade, creo que estamos ante un grave erro, e creo que con eses cartos de eses 5 asesores que levan xa previstos nos orzamentos entre o ano anterior e este, se poderían nomear case que 30 plazas de administrativo ou de bombeiros, policía, eses servizos tan deficitarios que o único que fan é menoscabar a capacidade do Concello e incrementar o gasto en horas extraordinarias, que ao final creo que ninguén, nin os propios traballadores, queren someterse a ese sobreesforzo. Unos presupuestos también que desde el gobierno local destacan que servirán para dar respuesta a los problemas con los que se encuentra a día de hoy Emafesa con esa deuda de 6,6 millones. Bueno, eso é unha forma de dicir que nos van a subir a tasa da auga e que vamos a pagar máis no recibo. Creo que se poden buscar as formas demagóxicas que se queiran de explicar a situación de Emafesa, pero a única realidade obxectiva, comprobable e constatable é que Emafesa meteu por rexistro do Concello o 14 de marzo, dicir, hai 2 días prácticamente, unha solicitude de revisión das tarifas baseada nun informe económico que fai a propia Emafesa e onde propón a propia Emafesa canto se debe subir para subsanar esa situación.
Nos o que dicimos é que non vale únicamente a palabra dunha empresa privada que controla a empresa mixta de aguas como é Socamex, senón que terá que haber un contraste por parte dunha auditoría externa, dun funcionario público, de ser realmente a situación económica da empresa é esa, porque as contas levanse en aprobarse de 2016, sempre co voto en contra do Partido Popular. No noso mandato, porque foron 5 ou 6 veces as que levamos a pleno e nunca foron aprobadas, pero esas mesmas contas que rexeitaron son as que agora serven de base para no próximo recibo da auga pues, pagar un 20 ou 30% máis. Donde explican que el que máis gaste, máis pagará. Bueno, tamén é outra falacia fácil de desmontar, porque evidentemente o gasto medio dunha familia con 2 fillos é o caso máis estándar que podemos encontrar na cidade de Ferrol e va a supoñer un incremento importante. As familias numerosas, evidentemente, poden acollerse a bonificación, pero o modelo común dos fogares medios é o que vai sufrir a peor subida xunto cos comerciantes e hostaleiros. También señalan que ahora se va a facilitar estos trámites porque se va a hacer directamente desde Mafesa y por tanto no tendrán que pasar por el ayuntamiento. Bueno, pues tamén temos que discrepar, realmente porque esos argumentos son difíciles de manter. En Mafesa, como digo, os empregados están todos a nómina de Socamex, que é unha empresa privada, e non hai ningún funcionario público que controle ou avalúe se unha persoa está en situación de exclusión social ou non, senón que a propia empresa que che vai cobrar é que decide se ti tens que pagar ou non. Creemos que ten que haber funcionarios públicos, como corresponde, en calquera servizo, para controlar esa situación e non deixalo máis privatizadas, porque eso é un risco de que non se faga xustiza social. Y no podemos olvidar la zona rural. Desde el gobierno aseguran que se destina 1,5 millones de euros para un lado una pista polideportiva cubierta y por otro lado para que Aguas de Galicia licite ese tan deseado proyecto de saneamiento. Desde Ferrol Común hablan de la hermana pobre. Bueno, máis alá deses dos proxectos que xa veñen de vellos, a pista polideportiva de Mandía, o primeiro anteproxecto xa se fixo no noso mandato de Ferrol en Común, e o saneamento do rural creo que, por moito que se apure, xa é tarde. Quero dicir, eses dos proxectos nos os apoiamos totalmente, pero hai demandas, como mencionei antes, máis do día a día, de beirarrúas, marquesinas, rozas de desbroces, pois todos eses servizos que vemos necesarios e imprescindibles, máis que as grandes obras, son as que están descoidados e a partir do rural, quitando esas dúas obras grandes, é totalmente desmantelada. ¿Qué cambiarían en materia de urbanismo? Bueno, creo que primeiro hai que dar máis participación á cidadanía, ás entidades sociais, culturais, veciñais, para decidir o urbanismo que queremos. Por exemplo, a parcela do Sánchez Aguilera, hai unha decisión tomada secreta que ninguén coñece respecto a como vai ser esa urbanización, e a cidadanía deses barrios que van quedar unidos, o Centro, Santa Marina, Catabois, Canido, non poden dicir nin chío ao respecto. Por lo tanto, creemos que para eso hai mecanismos e ferramentas, hai un regulamento de participación, hai un plan xeral de ordenación municipal que está por desenvolver e abrir a cidadanía, un plan de mobilidade, e creo que eso é fundamental. Logo, hai un aspecto que para nós é moi importante, que é a accesibilidade. Hai 5 fases de pasos de peóns accesibles para que calquera persoa con dificultades de mobilidade poda moverse pola cidade libremente, e creemos que está paralizado a día de hoxe a 6ª fase. Esperemos que neste ano se poda dar ese impulso, aínda que non ven contemplado nos orzamentos. E por último, nos creemos nunha cidade moito máis verde, con carril bici, valoramos moi positivamente que se vaya a facer ese carril bici dende Caranza ata o Porto, pero creemos que hai que darlle continuidade, facer unha circunvalación como viña contemplada no Pexón, que toda a cidade poda ser transitable en bicicleta. Dá gusto ir por outras cidades europeas que prácticamente o uso do vehículo é testimonial, e creemos que ese debe ser o camiño. También pedían incluir la compra del edificio de suboficiales de Canido. Sí, non máis que unha petición xa é unha exigencia, porque eso presentámolo a través dunha moción plenaria, onde todos os grupos da oposición, dun lado do outro, mostraron o seu apoio a esta compra. Se falou por parte da Concelleira de Urbanismo no propio pleno de que estaban en negociacións para facelo, pero que a nosa sorpresa que non está contemplado no orzamento. Esperemos que haxa unha rectificación e vía financiación a través do superávit ou financiación externa se poda adquirir e darlle un uso social. Entre otros aspectos, ¿qué es lo que han echado en falta en estos presupuestos? Bueno, primeiro, nas formas, un pouco máis de pausa, de tempo, de diálogo. Nos convocaron a xunta de voceiros o venres antes de Semana Santa, o xoves santo convocaron a Comisión de Facenda para o mércoles despois de Semana Santa, e o mércoles antes da comisión xa nos anunciaron que o pleno ia ser o luns. É dicir, esa forma
de facer política parecenos antidemocrática. Creemos que nós non temos ningún modo a porta pechada, de feito en algún punto chegamos a un entendemento e un acordo, pero creo que o primeiro é buscar apoios, non só dos grupos da oposición, tamén a representación sindical na súa totalidade votou en contra dun capítulo 1 que desmonta por completo o emprego público no Concello e que deberá un pouco abrirse as portas do Concello ao resto de forzas, resto de organizacións sindicais, tecido social, e facer un documento un pouco máis participado para que ese sea o documento de toda a cidade, non só do Partido Popular. Y si hablamos de obras, me gustaría preguntarle cómo cree que ha quedado la calle de la Iglesia. Bueno, nos dixémolo no seu momento, non? Parecenos que 5 millóns de euros para unha obra nunha única rúa nestes momentos en que a cidade precisa actuacións en todos os barrios, fai ese Magdalena centrismo que podemos decir, onde parece que a cidade é únicamente o barrio da Magdalena. Creemos que é necesario un pouco diversificar o gasto. É certo que o cambio en certa medida para os peóns é positivo, veuse nesta Semana Santa como estaba moito máis concurrida, para nós sigue tendo defeitos graves como a posibilidade de que pare unha ambulancia, unha carga-descarga, non hai zonas de alivio para esas situacións de emerxencia, pero bueno, creo que, como digo, 5 millóns de euros para unha única obra, pudéndose facer en fases, parecenos excesivo, un capricho persoal do anterior alcalde, e agora evidentemente había que darlle continuidade, pero nós tiverámoslo feito de outra maneira, máis nas rúas centrais que na propia rúa de Gresa, que é unha rúa final de tránsito para facer circunvalación en torno ao barrio. Otra obra que finalizó es la de la plaza del mercado de la Magdalena, con ese ascensor ya puesto, ese parque, ¿cómo lo ve? Bueno, creo que eso sí que mellorou sustancialmente unha zona que agora mesmo, xa antes de rematar a obra, estaba moito máis transitada. É certo que ocasionou graves molestias, que veremos como sobreviven os comercios da zona, pero a día de hoxe creo que é un espazo de esparcemento moi necesario, máis como ese na cidade, e o gallá que se pode dar continuidade co acondicionamento do aparcadero que está baixo esa praza, co mercado, e que poda recobrar vida dándolle continuidade ata Ferrol Vello, que a día de hoxe creo que a zona de entrada da cidade dá un pouco de mágoa ver como os aledaños da zona de San Francisco, as rúas están en estado lamentable, a ver se podemos avanzar por aí e ter un casco histórico digno para Ferrol. Y si hablamos de avances, pero yéndonos un poquito del centro, son esas obras de humanización de la avenida de Aspías que parece que han llegado a un acuerdo entre el Gobierno central y el Ayuntamiento de Ferrol para poder poner ese bypass, esa accesibilidad por parte de los peatones entre dos barrios que los incomunicaría si se llega a hacer esas obras que tenían previsto inicialmente sin tener en cuenta ese cierre que no permitiese a los ciudadanos poder pasar por él. ¿Cómo ve esta circunstancia? Bueno, aí hai que felicitar as dúas administracións por poder chegar a ese acordo e a ese entendemento. Creo que é positivo que se teña escoitado a veciñanza que constantemente a través das súas asociacións de veciños de ultramar, de Caranza, vían demandando que non se cortara esa comunicación. Eso só podemos felicitalos e agardar que os traballos se aceleren, porque, bueno, eu teño familiares que viven na rúa Santa Comba e a verdade é que ás veces vese moi pouca actividade na obra, ten que rematar en decembro, agardamos que en verán, como tempo, se poda acelerar os traballos. ¿Cree que se llevar a cabo los plazos? Como en toda obra habrá retrasos. Bueno, a como verdade, mayoritariamente en todas sí, é unha las pena que obras. teñamos esa concepción, ¿no? Que pero creo que pasa na casa tamén, cando empezas Sí. unha reforma doméstica sempre se prolonga máis do que queres, pero bueno, ao final, aínda que molestas, creo que o resultado vai ser espectacular, eso creo que ninguén tenga dúbida vendo o proxecto de que vai mellorar con moitísimo a entrada á cidade e revalorizar toda a zona, que creo que é fundamental. Y si hablamos del anterior pleno, Benito Viceto será hijo predilecto, se aprobaba en el pleno de final de mes. Sí, dende logo para nós é unha figura fundamental dentro do noso país, creo que é unha figura para poñer en valor, dende logo hai que tamén recoñecer en primeiro lugar a iniciativa que partiu de Ferrol Terra Antiga, canalizada a través dunha moción do BNG, a súa posta en valor, a receptividade do Concello de Cultura, creo que tamén foi moi positiva, de Pepe Ponte, creo que esas unanimidades no pleno sempre son valorables, o gallá que sirva para dar a coñecer, sobre todo nos centros escolares, a figura de Benito Viceto, que é fundamental para a cidade. Y de alguien que tampoco se olvidaron desde Ferrol en Común fue este pasado sábado en homenaje al cámara, haciendo como hacen anualmente un homenaje al cámara ferrolano José Couso, fallecido, que se cumplen ya 21 años de su asesinato, se dicen rápido. Sí, a verdade é que é un acto que case que nos dá mágoa ter que convocar todos os anos a ciudadanía
a pedir investigación e xustiza para un veciño da cidade que foi cruelmente asesinado e que únicamente unha decisión política de suprimir a xustiza universal, que era algo que estaba moi arraigado no noso ordenamento xurídico, pois impediu que se xulgase os autores materiais e intelectuais deste asasinato, e seguiremos aí dando a turra, como se di popularmente, para que se faga xustiza coa súa familia e coa dignificación da profesión de xornalista. Y finalizo esta entrevista con la celebración también que tuvo lugar ayer, el Día Internacional del Pueblo Gitano, en donde el propio alcalde José Manuel Rey comentaba los avances que se habían llevado a cabo, que justo fue con su gobierno cuando empezaron estos avances. Sí, a verdade é que, bueno, é de agradecer, ¿no?, que un alcalde de outro signo político pois non teria por que facelo, pero recoñecer o traballo que fixemos nós, lle dei personalmente as grazas por ter ese recoñecemento, pero máis alá dun día puntual, eu creo que o pobo xitano o que merece, pois, o que di o seu lema, non? Coñécenos. Creo que temos moitos prexuizos, moitas ideas preconcebidas en torno a este pobo que creo que foi maltratado históricamente, temos que facer porque esa convivencia sexa plena, pacífica, e que todos teñamos consciencia de que o color da pel non determina para nada o carácter dunha persoa. Jorge Suárez, portavoz de Ferrol en Común, gracias por haber venido esta noche. Moitísimas grazas. Y gracias también a todos ustedes. Recuerden que nos pueden seguir a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta o en la radio Metro FM en la 90.6. Que pasen una feliz noche.